No meu país de chuvia e calma, de forza, loita e alma, inda hai paxaros que cantan no medio de todas las... Se trata de recoñecer unha cousa que pasou e que estaba aí enterrada e que canto máis tempo este aí enterrada, creo que máis dano, un dano máis soterrado vai a facer. No monte ou nas casas, no loito, no silencio. É necesario recordar o que pasou na historia, non? A historia da dictadura, e creemos que si se recorda, hai menos probabilidade de que volva a suceder. E vimos nos para é un día no que imos a facer memoria, cunha arma moi potente para a reivindicación, a arte, a música. A reivindicación da verdade, da xustiza e da reparación, da loita contra a impunidade. De forza, loita e alma, inda hai paxaros que canta no medio de toda. E a situación eu penso que non é a que debería de ser, dende logo está moito máis escondido do que debera, e é unha débeda para todo o mundo, para todo o pobo, independentemente das ideas das persoas. A música é un idioma universal e creemos que con ela pois podemos non só contar historias, senón facerlle pois sentir e a transmitirlle sentimentos que igual sentiron os nosos antepasados a través da mesma música. Eu quería agradecer fondamente ao Departamento de Memoria Histórica da Deputación que nos permitise facer un documental tan atípico, non? Onde a música está tan presente, que é algo que neste tipo de traballos non se dá. Vivimos nós agora.